A de Mariquiña, que se fixo amiga dun lobo, a quen agora todos os veciños queren e coñecen como Garimoso. Mariquiña vivía cos seus pais nunha aldea a 2 ou 3 quilómetros da cidade. O seu pai traballaba de albañil e a súa nai coidaba dos cochos, das galiñas, da casa e máis dun leiro pequeniño que había carón dela. Queimadiña co sol do verán, enchoupadiña coa choiva no inverno. Facía todos os días o camiño da aldea para a cidade e voltaba da cidade para a aldea. Sempre levaba un cestiño na man cando iba coa comida do pai. Entre os habitantes do camiño solamente un tiña moi mala fama, o lobo. Que farei eu se atopo cun lobo? E atopouno o día da treboada. Mariquiña voltaba para a aldea un serán mouro como o inferno. Hei chegar axiña, agárdame, miña nai. Pero a choiva ía a máis e a nena viuse na obriga de procurar o agarimo dun carballo. Chegou a noite. Mariquiña sentiu frío e máis medo. Observou unha cova á beira do camiño e foise para a cova e durmiu un anaquiño. Cando despertou, ollou un gran can na entrada. Boas noites, pequena bonita. Boas noites, meu amigo. Como te chamas? Eu non teño nome. O can calou cauteloso. Non se arriscaba a dicir que era un lobo por non asustar a rapaza. Tes moito frío? Moito, amigo can, estou tremelicando. Eu non teño frío, imos repartir a miña quentura. E durmiron xuntiños. Un lostrego despertounos e Mariquiña rompeu a chorar de medo. Na miña aldea soamente temos medo dos lóstregos e mais dos lobos. Tamén ti, miña raíña? Eu tamén, amigo can. Se prometes gardar o segredo, vouche dicir unha cousa para que non teñas medo dos lobos. Prometido. Douche eu medo? Toliño, ti es o meu amigo. Eu son un lobo, Mariquiña. Vasme comer neste intre? Non. Entón, a nena comprendeu que aquel lobo era moi bo. Enxuitoulle as bágoas, deulle un bico entre as orellas. E durmiron novamente na cova. Os pais de Mariquiña e máis todos os veciños da aldea pasaron a noite toda procurando nos camiños. Chegaron ao carballo, viron o cestiño dos mandados e coidaron que a nena non estaría lonxe. Botaron unha ollada ao carón e deron coa cova do lobo. Pobriña, comeuna o lobo. Colleron as escopetas, apuntaron para a porta e dispararon. Ouviron un ouveo tristeiro, foron e atoparon a Mariquiña asustada e ao lobo cunha pata ferida. A nena choraba abrazada ao pescozo do seu amigo. Este lobo é mellor ca vós. Deixoume durmir na súa casa, quentoume co seu corpo, sacoume o medo dos lóstregos e agora está ferido o pobriño. Entón fóronse para a botica e curáronlle a pata ferida. Se non.